Ola soñadoras e soñadores, este é un novo vídeo de Soñando en Verde. A este vídeo quero chamarlle a horta ave fénix, porque vamos a ver todo o que rexurdiu das súas cinzas despois daquel desastre de Filomena de tantas semanas de xeada, que se lembrades fixemos un vídeo para ver como afectara sobre todo as especies máis subtropicais e tropicais que teño na horta. E hoxe, xa uns meses despois, vamos a ver en que quedou a cousa, que plantas rexurdiron como ave fénix e cales non o conseguiron, se que hai algunha que non o conseguira. Así que acompañádeme pola horta que empezamos o recorrido. Pois a primeira parada é o Physalis peruviana, o aguaimanto. Esta planta secara absolutamente, pero como podedes ver, agora está chea de brotes novos. Mirade, a planta nai secara bastante, bueno, secara totalmente, pero retoñou e ten unhas poliñas novas estupendas. Como podedes ver, xa está con capullos para botar flor. Mirade aquí. Así que o Physalis, aínda que sufriu bastante a xeada tan continuada, recuperou moi ben. Imos ter Physalis de novo esta tempada, así que moi contenta co seu comportamento. O cardamomo. O cardamomo aínda podedes ver que ten moitas follas secas daquelas xeadas, pero chegámonos por aquí e temos moitas follas novas e nada, recuperou ben. Así que o cardamomo resistiu. Quedou moi queimadiño, pero agora está botando un crecemento novo estupendo. Non foi así co aguacate, que estaba aí e agora xa non está. Non está porque estaba totalmente queimado. Os aguacates precisan de bastante cobertura con mantas de calor e demais, mentras non son leñosos. Bueno, este non o conseguiu. Este tomate de árbore ou tamarillo, como vedes, pasou a mellor vida. Este non o conseguiu, pero non foi pola xeada. Estaba xa tendo brotes que salvei, puxen en auga para que boten raíz e volver a plantalos, pero tivo bastante dano. Mirade, cas chuvias continuadas, as babosas, as lesmas, os caracois comeronlle parte da cortiza. Eso matouno directamente, pero temos xusto aquí ao lado, a ver, temos o seu irmán, que seguimos para arriba, mirade que ben está. Botou moitísimas follas e ademais temos sorpresa, a ver se este ano xa temos por fin tomate de árbore, tamarillos, porque aí, non sei se vedes, xusto aí hai xa unhas floriñas que a ver se callan e temos por fin tamarillos que están boísimos. Este é un dos rocotos superviventes. Hai dous rocotos que sobreviviron. Este é un, vedes, parte do talo seco, pero todos estos brotes novos e perfectos. Están, ademais, con moi bo aspecto. E creo que estará a punto xa de dar flor. Este resistiu, outro tamén. Resistiron os máis pequenos, casualmente. E os que tiña máis grandes, que xa medían un 2 metros de alto, eses non conseguiron. Pero estos sí. Así que, bueno, o rocoto, metade éxito, metade non, pero contenta. A lemongrass, bueno, está rexurdindo das súas cinzas, certamente. Non é que teña un aspecto esplendoroso aínda, pero está rexurdindo. E aquí temos a outra, e tamén, esta está mellor, verdade?
Así que, bueno, o lemongrass resistiu o momento Filomena e rexurdiu. Estou contenta. O segundo rocoto que resistiu e xa temos incluso, sí, confirmamos que temos xa capullos de flor. Así que rocotiños ricos dentro de pouco. Este recuperou o máis rápido, foi o máis rápido dos dous. E xusto aquí ao lado temos, xade, que vos guíe, temos o pepino melón. Pepino melón pasouno francamente mal, eu non contaba con el, de feito fixen sementeira, pero mirade, isto é toda a parte seca, e aquí xa temos gromos, e aquí está tamén, ves, botando aí crecemento novo. Así que, bueno, moi ben, esta planta que ademais sufrira trasplante, viñera da outra finca, pasámola para aquí a destempo, non lle deu tempo de establecer unha boa raíz, e aínda así, pois está agromando de novo, así que fenomenal, moi ben, moi ben. E aquí temos a chocha ou caigua que está nacendo do que eu creo que esta nace da raíz da anterior, pero despois teño un montón de plantuliñas nacendo de semente, da semente que caeu. E xa vedes que está xa por aquí medrando, por onde teño de momento os guisantes. E a viña, pois ela xa está medrando estupendamente. A caigua non tendes problema. Aínda que desapareza, despois volve a sair de raíz ou se autosementa ela con moitísima facilidade. E outro que desaparece sen deixar rastro durante o inverno, sobre todo se hai xeadas, é o chayote. E aquí tendes que volveu medrar da raíz, volveu sacar xa toda esta planta. Mirade xa, bueno, está medrando por riba dos guisantes xa está alcanzando aí unha altura. Bueno, están os galos hoxe entusiasmados, así que teño interferencias. O chayote, nada, apuesta segura. Sobre todo cando xa a planta ten un tempo, esta é a terceira primavera para esta planta. Fortísima e estupenda. E lembrades que vos dixen que para as froitas de oso esa xeada viña fenomenal, eses días tan continuados de xeada, pois mirade, este peladillo que é o primeiro ano que temos aquí e xa está dando froito. E moitísima floración, porque agora vos vou enseñar, mirade como está esta maceira camoesa, está espectacular, que o ano pasado tiven que trasplantala en medio de confinamento a destempo da finca que tiñamos alugada a esta, nosa propia. O traslado foi, xa vos digo, a destempo, estiven todo o verán regándoa con medo de que secara, porque xa ten un tronquiño dun tamaño, e está espectacular. Esas 2 semanas e pico de xeada viulle fenomenal a todas as froiteiras. E ata aquí o vídeo da horta ave fénix. Xa vichedes que efectivamente temos moitos ave fénix, aínda que sufriran bastante durante esas semanas de xeada de Filomena, pois rexurdiron moi ben, estou moi contenta, tiveron moita resiliencia, e iso que a finca aínda non está traballada como vai estar máis adiante, só levamos un ano con ela, aínda así, bueno, pois notase, prácticamente todo foi para arriba, nada, estou moi satisfeita. Pois nada, se vos gustou o vídeo, dadelle o polgar para arriba. E se gustan os vídeos meus en xeral, pois suscribirvos. Nada máis, portadevos ben, vale? Veña, un bico. Chao.